Bueno, boas tardes a todas e a todos, benvidos e benvidas, especialmente as caras novas que vemos hoxe. Como sabedes, é a continuación das cuartas xornadas de novela negra que comezamos onte. Hoxe un pouco simplemente recordarvos que facemos homenaxe a Domingo Villar aquí nesta foto de Victoria Ramos. Foi un amigo moi querido para esta biblioteca e para moitas das persoas que estamos hoxe aquí, con lo que, queremos decirvos eso, que esta é unha homenaxe a ele e que o teñades sempre presente. Pasamos xa, para non estendernos máis, xa que, fixemos onte as presentacións rigurosas, pois pasamos hoxe simplemente a presentar as persoas que van a falar, vale? Xaquín Fernández Leiceaga, economista e profesor titular de Economía Aplicada na Universidade de Santiago de Compostela, no eido literario. Publicou as novelas de intrigas policial Baixo as alas de abril e Agosto de memoria e morte, protagonizadas polo detective Miguel Santos. A súa conferencia leva por título A atracción da escritura dunha novela negra e será moderada por o noso amigo e colaborador habitual da biblioteca, Miguel Losada, que, segundo a última información que temos, non podía falar porque estaba a ser perseguido, pero agora ven a dar as respostas a este complot. Ben, esta tarde temos tamén connosco outro gran amigo da biblioteca, Alejandro Corral. É licenciado en Administración e Dirección de Empresas e escritor de sentimento. Publicou o thriller El cielo en Nueva York e a novela histórica Batallador, que escribiu xunto con José Luis Corral. Supoño que vos sonará de algo este nome, é un asiduo xa noso daqui da biblioteca nas novelas de novela histórica. Supoño que, ali onde este tamén queremos mandarlle un saúdo e unha aperta ben forte. É autor tamén da novela El desafío de Florencia, obra de arte no sentido literal da palabra, e a súa última novela, pola que está tamén hoxe aquí, La dama del Prado, que combina a investigación de algúns dos segredos mellor gardados da historia da arte na actualidade coa irresistible atracción do prohibido e que consegue atrapar ao lector dende a primeira liña. Estará acompañado por a nosa amiga e voluntaria da biblioteca, Noelia Gallego, que actualmente está a estudar o doble grado de Comunicación Audiovisual e Periodismo na Universidade de Santiago. Fíxolle Noe unha crítica literaria pois de 1 hora e media. Eu creo que o noso amigo Alejandro non está todavía preparado para o que lle espera. A última conferencia destas cuartas xornadas será impartida pola escritora Arantxa Portavales, licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela. En 2015 publicou o seu primer libro, Microrelatos, A celeste la compré nun rastrillo. A súa segunda novela, Deixa a súa mensaxe despois do sinal, foi levada ao teatro pola compañía Tantaca en 2019 e 2021. Publicou A beleza vermella e A vida secreta de Úrsula Vaz, en galego e castelán. O título da súa conferencia, Como se destrue unha novela negra, estará moderada polo xuíz Vázquez Taín e pola nosa voluntaria Inés García. E por último, simplemente recordarvos que as conferencias duran 30 minutos cada unha e ao rematar a escritora Arantxa Portavales teremos un receso de 10 minutos para despois continuar cunha mesa redonda na que interverán todos os ponentes da xornada. Esta mesa será moderada polo periodista Rafa Cid. É licenciado en Filosofía Hispánica e Filosofía Galaico-Portuguesa pola Universidade de Santiago e en Xornalismo pola Universidade de Navarra. Actualmente é director do Centro Territorial de RTV en Galicia. Ao final da mesma haberá asignatura de exemplares na entrada do auditorio. Moitas gracias polo voso tempo e recordade, activen todos os sentidos e mantéñanse alerta. As respostas a esta trama organizada comezan aquí. Disfrutade. Moitas gracias, Lorena e David. Moitísimas gracias por esa introducción. Vou ser moi breve, simplemente presentar o presentador, que é o único que vou facer, e limitarme a deixar o tempo para que Xaquín dispoña a súa conferencia. Miguel Losada é antropólogo, pero ademais de antropólogo é contador de contos e constructor de teorías sociais. Algúna vez hasta acerta, pero é moi bo escoitalo. Ademais, sempre as defende con unha espiritualidade que é realmente magnífica. Eu a mitad das veces creo máis porque me parezcan de verdad, porque as defende con auténtica fe. Miguel, preséntanos a Xaquín, por favor. Efectivamente, todo está na fe. Bueno, moitas grazas por vir, boas tardes. Teño a honra de presentar a Xaquín Fernández de Leiceaga. Efectivamente, el, como moi ben nos explicaron hai un momento, pois el ten tido importantes responsabilidades tanto no plano administrativo, académico e político, non? Eso é probablemente a súa faceta máis coñecida, pero el non está aquí por eso, está aquí porque é un escritor, é un autor, non? É un autor de obras como Agosto de memoria e morte e Baixo as alas de abril, non? Que é a súa obra
máis recente. Non? As décadas dos anos 70 e 80 en Galicia, non? Ou dentro de Galicia, contadas dunha maneira que nos permiten reflexionarmos, non? Como sociedade, dannos a oportunidade de reflexionarmos sobre un período histórico bastante importante, ou moi importante da nosa cotidianidade actual tamén, non? E, polo tanto, xa solo por eso, xa Leiceaga merecería estar en calquera foro dedicado á literatura en Galicia. Un galego, un dos nosos, un autor, unha persoa que dedicou o seu tempo a reflexionar para nós e a plasmalo negro sobre blanco e, polo tanto, con todo merecemento, un autor, un escritor. Polo tanto, que estuvera nas xornadas de novela negra en Verín, pois era prácticamente unha obriga nosa, unha obriga moral. Así que, sin máis, deixos con Fernández de Leiceaga. Bueno, pois eu teño que comenzar por dar os meus agradecementos a Vicente Aurora, en fin, tamén a Miguel e a José Antonio, Xosé Antón, por terme convidado a vir aquí e permitir que participe nestas xornadas de novela negra. Ainda non me sinto demasiado un autor de novelas, ainda que xa vou pola segunda. En todo caso, pois, é tamén un certo reto, pero tamén unha oportunidade, non? É unha oportunidade porque o traballo de escritor, de todos os escritores, é un traballo moi artesanal, moi individual, moi de pecharse, de facelo en soedade, e estos foros, como as presentacións dos libros, como os contactos diversos que podes ter cos lectores, pois son tamén unha forma de explorar se o que a ti te parece interesante ou importante, pois é para alguén máis, non? Porque se é só para ti, pois temos un problema, non? E entón isto pois tamén é unha oportunidade para isto, non? E ao mesmo tempo, pois estos ecos te permiten pois mellorar, polo menos é o que me pasa a mí, non? Mellorar as túas obras, non? É certo que, ademais, teño que facer unha disculpa, eu pensaba Vironte, ao final o pluriemprego este de economista, político e autor, pois é difícil leválo. Tiven unha cousa imposible de adiar esta mañán en Santiago e entón non pude vir hasta esta tarde, non? Pero me teria gustado moito, a verdade que tería moito interés en estar onte pola tarde e tamén nas actividades lúdicas de hoxe pola mañán, que tampouco estuveron nada mal, non? Bueno, pregúntame moitas veces por que nun momento determinado da miña vida, pasados os 50 anos, despois de ter feito outras cousas, como se decía antes, no apartado da economía ou da administración pública ou da política directamente, pois porse a escribir. Eu ás veces contesto medio en broma, por que non? Que mal facemos os que nos dedicamos a isto? En principio, non facemos ningún mal. E, ademais, en Galicia é bastante frecuente atoparse con escritores. Decía Arantxa na comida que casi hai máis escritores que lectores. E iso, un máis, isto tampouco importa demasiado. Incluso, en fin, eu recordo que en Compostela hai uns anos dixeron, mira, aquí en Compostela, si ti non das unha conferencia e vas pola rúa, atopas alguén, dache a conferencia a ti. Neste caso, igual, en fin, se ti non escribes, sempre vai haber algún escritor que te diga, tes que ler o meu libro, tes que ler o meu libro, entón tamén por estar aí. A verdade que tamén se pode ver de outro xeito. Eu levo escrito moito antes das novelas, desde programas electorais a libros de ensaio ou artigos científicos. E xa non digo nada dos programas electorais que non lee ninguén, pero os artigos científicos ou os ensaios, moitas veces, se os leen 8, 10, 15, 20 persoas como máximo, xa é un éxito total. Oxe, coa rede, a veces te atopas cousas moi extrañas, dicir, aí teño un lector de un artigo en Corea, dices, cousas deste tipo, pero globalmente o número de lectores que acabas tendo é moi limitado. En cambio, coa literatura, coas novelas, aínda en galego, que é unha limitación notable do universo dos lectores, en fin,
das un salto cualitativo no número de lectores, non? E iso, pois, para o teu ego, pois, sempre está ben, non? Pero, bueno, a verdade, non é por nada disto, non? Eu puxeme a escrever basicamente porque tiña preguntas por responder, non? Tiña cuestións que me rondaban a cabeza e que pensei que a través da literatura podía entendelas mellor, non? Non sei se explicalas mellor, pero polo menos entendelas eu. E foi este impulso, digamos, de entendemento, de comprensión, o que me levou a escrever, non? E unha certa confianza na literatura, despois de tela frecuentada pois, durante máis de 50 anos, cando menos, non? Cando escribín a primeira novela, pois frecuentar a literatura pois, tamén me daba unha certa confianza en que eu sería capaz de superar ese reto que era escribir a primeira novela, non? Tamén me preguntan, digamos, por que o xénero policial, non? E non teño unha resposta moi clara para eso. Gústame o xénero policial, linno moito, non? Lin moitísimas cousas do xénero policial desde hai moitos anos, pero tamén é certo que as novelas de xénero, sobre todo para os que somos escritores primeirizos, no? Digamos, teñen unha certa ventaxa, no? que teñen as súas reglas, no? Teñen a súa propia dinámica, a súa lógica. Me decía na comida Miguel Losada falando dos sistemas que acaban tendo pois, un dinamismo endóxeno, non? A partir de certo nivel de complexidade. Pois coas novelas, sobre todo as novelas de xénero, ocorre algo parecido, non? Se estás bloqueado, pois dices, bueno, outro asesinato e tiramos para adiante, non? E entonces, bueno, quero decir que isto pois, tamén te permite, seguindo esas reglas, pois, ser capaz de superar esa primeira prova. E, ademais, eu teño para min que o policial e a súa versión audiovisual, que son as series, no? Por moitas limitacións que teñan, eu tampouco son especialmente fan de CSI, como falábamos ao principio, pero as series, pero sí, por exemplo, de Wire, no? Que eu creo que é unha serie policial magnífica, no? Son un produto moi moderno, moi contemporáneo, no? Que permite ter unha ollada, digamos, moi franca e moi directa sobre problemas da sociedade e, ademais, como no famoso poema a los palacios subí, a las cabañas bajé, que permite tamén entrar en todos os reductos da sociedade, desde os máis altos aos máis baixos, no? E, ao final, os investigadores policiais son fondamente democráticos, porque son servidores da verdade, no? E se sirven ben a verdade, sirven tamén a xustiza, que non necesariamente a lei, no? Os xuíces son servidores da lei, pero a xustiza é outra cousa, no? E eu creo que isto é, nese sentido, ten moita importancia a construción dos personaxes da novela, neste caso dos investigadores policiais, no? Eu non son particularmente fan da primeira novela policial, digamos, do tipo Sherlock Holmes ou estilo Mecano, no? Que ten moito interés e que estudala, vela, tela en mente, é moi bon para saber armar a historia, no? Porque estas novelas son como unha especie de puzzle ou de Mecano, no? Que onde todas as pezas teñen que encaixar e donde pois, existe un problema técnico hai que resolver. Isto é moi evidente pois, nas primeiras, no? de Poe, no? Cando hai pois, un asesinato nunha habitación que está completamente pechada, no? E alguén ten que descubrir que é o que está pasando. Bueno, eu non son especialmente fan deste tipo de novela negra, no? Son máis fan pois, dunha novela negra que, ademais de algún enigma, de algunha intriga, de algunha investigación, pois ten por detrás algún problema, digamos, de carácter social ou político, non? Os dous, e, por tanto, que pretende tamén iluminar, como antes decía Miguel, pois algunha época histórica, algunha faceta no comportamento humano, algún entender pois que é o que está pasando, non? E neste sentido de comprensión, pois que intentei? Pois na primeira, que se chama Agosto, de Memoria e Morte, que é un título un pouco longo demais, e seguramente non moi bon, non? Pois intentei entender algo que me chamou a atención, non? Que é, digamos, eu creo que a miña xeración é moi debedora da transición política, non?
é un momento pois, clave nas nosas vidas, porque cambiou todo, non? E foi un momento pois, de esperanza. Non? Pero a transición, en boa medida, está proxectada sobre un fondo que é o fondo da República e Guerra Civil. Non? É unha forma de superar a República e a Guerra Civil, pero tamén de darlle unha resposta aos problemas que daquela se plantexaron e que non foron capaces de ter unha solución en termos democráticos. Non? Entón, eu quixen levar a primeira novela a República, a Guerra Civil, e despois traela aos últimos anos do franquismo, non? O que eran os prolegómenos xa da transición política. E o que me obsesionaba ao principio era entender que pasou para que en poucos anos, non? Do 31 ao 36, unha república que chega pois, con moitas expectativas, con moitas esperanzas, non? Donde había unha unanimidade pois, na sociedade casi en relación con ela. Sí, había alguna nostalgia de monárquicos, pero era moi pequena. Pois en pouco tempo se convertiu pois, nunha catástrofe, ¿no? donde houve pois, un alzamento militar, unha guerra civil e unha mortandade enorme, ¿no? entre aqueles que inicialmente defendían a República e os que se levantaron contra ela. ¿No? Entón, que pasou? E que pasou, sobre todo, que era o que máis me preocupaba, para que persoas que inicialmente estaban do lado da República e eran demócratas, e en concreto en Galicia, pois, digamos, militantes republicanos, galeguistas, conservadores, non? Pero en todo caso persoas integradas perfectamente, en pouco tempo se convirten en falanxistas que están dispostos a matar. Non? Bueno, esa era unha primeira parte, a segunda pues, tiña que ver coa 30 anos despois, non? Había pois, os integrados que se convertiran, en certa maneira, en apocalípticos, volvían a estar integrados outra vez nas élites do franquismo, no? Pero había alguén que non se sometera a esa lógica e que, en fin, pois eso era o que movía a novela, no? As distintas sensibilidades para adaptarse a esa evolución histórica, no? Bueno, este era o que estaba detrás da novela e o que me obsesionaba, no? A verdade é que o de agosto era porque a novela sucedía, a investigación policial sucedía en agosto, pero tamén era unha forma de rendir homenaxe pois, a agosto do 36 de Ferreiro, no? Ou, en fin, sobre todo unha novela que a mí me gusta moito, dun autor brasileiro que se chama Rubén Fonseca, que ten unha aproximación policial, el mesmo foi policía en tempos, pero que ten tamén un trasfondo histórico e político moi claro, non? Para min é unha novela importantísima e que tamén era unha forma de darlle pois facer unha referencia a este autor, non? Que a mí me gusta moito, non? Bueno, e na segunda novela, que se trataba hoxe de presentar, non? Na segunda novela, que Baixo as alas de abril, o problema planteo diferente, non? Hai un salto temporal, estamos no ano 89, hai unha unidade de tempo, a diferencia da novela anterior, en que tiñamos, digamos, dous momentos temporais, no? Donde a memoria xoga un papel destacado. Aquí non, aquí sucede todo nese ano tan especial como o ano 89, donde se produce pois, a caída do muro de Berlín ou a acción de Tiananmen en China, no? Por exemplo, por dar dous datos históricos. Pero en Galicia pois, se produce un episodio moi limitado de violencia política, no? Con un contido independentista, digamos. E a pregunta que eu me facía é como é posible que coa democracia xa avanzada, no? Nun momento en que o benestar estaba instalándose na nosa sociedade, a modernidade, etc., pois que alguén pensase que era posible, digamos, obter obxectivos políticos por unha vía de violencia armada, no? Persoas que estaban pois, perfectamente integradas na sociedade, que teñan a súa familia, a súa perspectiva vital, etc., no? E que de repente deciden dar ese salto, no?
Entón, intentar entender isto, non? Intentar entendelo a través da literatura. É dicir, non se trata, por suposto, dun ensayo nin nada parecido. É dicir, se trata de facer ficción literaria, non? Por tanto, de construir mentiras que poden ser verdade, que poden aparecer como verdade, non? Me preguntan moitas veces, pero isto que contas as personaxes son este, aquel, o de máis alá? Non, non, en ningún caso, non? É dicir, incluso nesta novela, a diferencia da anterior, pois o proceso de investigación para obter os elementos cos que despois construir a novela fun conscientemente limitado, non? Intentei tirar máis de imaginación xustamente para intentar afastarme, digamos, da presión da realidade e intentar facer algo que poidera ser verosímil, e de eso se trata, pero que non tivese demasiados contactos co que realmente sucedeu, non? Porque quería facer unha ficción literaria e explicar a través desta ficción ese problema, non? Que era un problema que eu, se os que leades a novela, os que leichedes a novela, veredes que sin ser moi explícito, pois eu lle dou certa importancia ao peso que teñen as ideas, a ideoloxía de algunhas persoas, en fin, o peso que ten ideas milenaristas, digamos, no futuro, pero tamén a unha certa dinámica de grupos, que moitas veces condiciona os comportamentos dos individuos e ás veces tamén a cuestións de poder, a violencia tamén é poder, e neste sentido se exerce por esta vía. Eso foi o que intentei darlle resposta a través desta segunda novela, que xa digo, ten unha cronoloxía moi diferente. O que une as dúas, quizás aparte dunha certa temática relativamente común, é a figura do investigador, que este Miguel Santos, que é unha persoa de procedencia rural, pero que fai unha carreira como burócrata, neste caso na policía, se fai a súa carreira e despois entra na policía como unha forma de gañarse a vida, non porque teña unha especial intención unha especial querencia polas forzas e corpos de seguridade do Estado, sino porque é unha forma, se lle ten esa oportunidade e así o fai, é unha persoa tímida, unha persoa pero ao mesmo tempo moi perseverante e moi cuidadosa e reflexiva, o cal seguramente lle ven ben para a súa carreira policial e a súa actividade neste mundo. E o que fago, nas dúas novelas, vai, claro, evidentemente madurando, porque na primeira na primeira mitad dos anos 70, segunda a finais dos anos 80, pasaron 15 anos, entón xa casou, ten fillos, está xa noutra etapa vital, e a construción da personaxe e deste personaxe e de outros personaxes foi quizás o que na segunda novela máis me costou. Escribín en tempos de pandemia, aproveitando tamén a oportunidade que daba o confinamento, a reclusión, de ter que estar na casa. A miña muller traballaba a distancia, o meu fillo estaba estudando tamén, teleestudando. Eu tiña algún tempo de máis, enchino así, facendo unha novela, o cal permitiu tamén facer máis levadeiro, sin dúda, dese tempo. E posiblemente se percibe, se un lea a novela, percibirá, por exemplo, que as cuestións de saúde, os hospitais, non só físicamente, sino os corpos mancados, os corpos que teñen, algún atar, algún problema, algunha dificultade, están moi presentes aí a novela. Os temas que máis me interesaron, aparte desta cuestión central, é a cuestión central que, digamos, hai un precepto cristiano moi claro, que non matarás, entón, como se supera isto, como se transgrede ese principio, que é un principio da nosa civilización, son, por exemplo, a construción da fidelidade ou das infidelidades, que vai máis alá do político e entra tamén no personal. E logo o xogo entre pais e fillos, esa relación paterno-filial
que se explica porque o comisario xa medrou, xa é unha persoa de idade madura, non? Ainda que relativamente xoven aínda, por tanto, que xa ten fillos, ten pai, non? E esas relacións no lado do investigador, pero tamén algo parecido no lado do grupo armado que protagoniza outra parte da novela, non? Así como na anterior, pois, eran dous momentos que estaban unidos, neste caso son dúas perspectivas, non? Diferentes, que acaban tendo algunha mediación e non só pola investigación policial, non? Pero que son dúas perspectivas diferentes que se van complementando pois, como un xogo, non? De puntos de vista alternativos sobre os mesmos fenómenos, non? Está claro que neste caso o lector sabe máis que o investigador, e o autor sabe máis que o lector, claro, sempre así, porque o autor sabe como van a acabar as cousas, non? É certo que a diferencia anterior non hai menos, quizás menos intriga, hai máis transparencia desde o principio, non? Se sabe quen son os autores, non? O lector, non? O lector sabe perfectamente quen son os autores, non? A intriga está en saber si finalmente este grupo vai poder consumar os seus obxectivos ou vai ser a policía, finalmente, quen se leve o gato á agua e consiga paralizar, digamos, as súas accións. E procurei facer algo que eu creo que, desde o punto de vista da literatura, eu creo que é necesario, que é non xuzgar moralmente as personaxes. A historia, eu creo que se sustenta mellor si podemos ver non só aos policías que investigan, sino tamén aos integrantes do grupo armado como persoas que teñen, digamos, os seus motivos, aínda que non nos compartamos, que conocemos cales son as pulsións que os levan a facer as cousas, aínda que nos parezan que están completamente equivocadas. E nese sentido, hai un intento de non construir monstruos, sino de construir personaxes que teñen as súas contradicións, pero que incluso poden chegar a ter certa capacidade de atracción. Unha serie novela primeiro, o documento primeiro e despois novela, que seguramente vimos todos, Fariña, unha das cousas máis sorprendentes era como o personaxe central acababa podendo ser hasta demasiado atractivo, pero isto que pode criticarse, sin embargo, creo que lle dá máis forza á novela, porque tamén, en fin, se trata de explicar, neste caso, como o líder dun grupo, é capaz de cautivar a unha parte dos que están ao redor del e facelos entrar nunha senda que é unha senda moi complicada, con moita dor, con moito sufrimento, para todos, para os demais sobre todo, pero tamén para os que entran nesa vía. E isto só se explica se ten esa certa capacidade de atracción. Bueno, eu deixaría aquí... Non, porque parece que non vai haber preguntas, e que es un minuto máis. Bueno, un minuto máis, bueno. Pois... A ver... No, sí. Se non, fagoche unha pregunta. Bueno, pois faime unha pregunta, venga. De todas as actividades que dixeches, a principal túa é político. A política é a arte de maquillar a realidade, non digo mentir, de maquillar a realidade o suficiente como para que te voten. Fixeche este escritor para por fin poder decir unha verdade das que pensas. Bueno, a ver... Eres máis libre como novelista que como político. Claro, sí, sin duda, como político xa non é que teñas que maquillar a realidade, como di o xuiz Taín, é que tens que medir moito o que dis, moito, sí, moito. Eu fixen durante, digamos, 6 ou 7 anos de portavoz no Parlamento de Galicia e, en fin, eu teña certa relación de amistade con o portavoz de outro grupo político e a veces comentábamos o difícil que era sair a falar 5 días a semana de temas distintos
ás veces te interpelaban polos pasillos un periodista, te ponía alcachofa adiante, ¿no? E tiñas que sair ao tanto de unha noticia que acababa de sair e non meter demasiado a pata, ¿no? Quero dicir que xa non é só un problema de ter que edulcorar un pouco as mensaxes, sino tamén de autocontrol, ¿no? De autocontrol. E aquí, pois, o produto poder revisalo varias veces e primeiro, e segundo, é un produto individual, ¿no? E como a responsabilidade individual, pois, tes moita máis liberdade, ¿no? Tamén é responsabilidade individual cando escribes un ensayo, ¿no? Pero aí as reglas son outras, ¿no? Na literatura, pois, en certo sentido, pois hai máis marxen, ¿no? Hai máis marxen. E se trata de aproveitar ese marxen, pois, para poder ser máis personal, ¿no? Nas túas cousas. Pues moitísimas gracias, creo que merece un aplauso. Moitísimas gracias, Xaquín. Será un placer. E de verdad que coñeceremos o verdadeiro Xaquín lendo as súas novelas. Podemos xa chamar xa, moitísimas gracias, moitas gracias. Chamamos xa a Noelia, a nosa